Punto terceiro, aprobación inicial do regulamento de réxime interno da Escola Municipal de Folclore do Concello de Betanzos. Portavoz socialista, ten a palabra. Gracias. Traes este pleno a aprobación inicial do regulamento do réxime interno da Escola Municipal de Folclore do Concello de Betanzos. O documento foi redactado na súa integridade por técnicos competentes da Escola de Folclore, mediante un traballo duro no que xa desde fai uns anos estaba a traballar. No período de consulta previa deste regulamento, a CIGA fixe unha alegación que foi tida en conta no documento que se trae hoxe a este pleno, foi adaptado á legislación vixente e examinado polo secretario do Concello. Nada máis. Portavoz de Betanzos en Común. Señora Caldo, bueno, despois do que acaba de decir, se foi pasado ao Comité de Empresa ou se a CIGA, neste caso, fixe unha alegación e foi contemplada, nos non vamos poñer pegas, evidentemente, na aprobación. Nada máis. Portavoz nacionalista. Un pouco na liña do que saben dicir, non? Eliminada a persoal que nos entendíamos que estaba fora do lugar do regulamento da escola, que o sitio para tratarlo son outros documentos como a relación de postos de traballo e outro tipo de documentos de xestión de personal municipal, nos non vemos nada para opoñernos a este regulamento. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable e non teño realmente moito máis que nada. Nada máis. Pois, na mesma línea que os anteriores intervintes, elaborado polos servicios técnicos municipais, recollidas as alegacións da CIGA, ninguna obxección pola nosa parte. Portavoz popular. Igual que os compañeros, ninguna obxección, tenendo en cuenta os informes aportados, nada. Ben, quere algún grupo facer unha segunda intervención? Ben, entendemos, entonces, aprobado por unanimidade. Esta é a aprobación inicial. Señor secretario, punto siguiente.